Moi bo día a todos e a todas, graciñas por acompañarnos un venres máis nesta rolda de prensa na que xa pasamos a informar dos asuntos máis importantes que aprobamos na Xunta de Goberno. Tamén un saúdo para aquelas persoas que nos siguen a través do servicio de streaming. E hoxe, como outros moitos venres, comenzamos falando de mobilidade, porque seguimos avanzando na mellora da rede viaria provincial, con novos investimentos, neste caso en 3 concellos da provincia, que son Burela, Rábade e Trabada. No caso de Burela e de Rábade, hoxe demos luz verde ao comenzo da contratación de 2 obras. Unha para mellorar 2 tramos de 2 vías provinciais ao paso polo municipio Mariñán, por Burela. En concreto, estamos falando do final da LUP 1510, que é a estrada que conecta San Cibrao e Burela pola Marosa. E, por outra banda, a LUP 1502, que é a estrada que vai de Burela a Ferreira do Valadouro, en todo o treito do concello burelés. No primeiro dos casos, na da Marosa, nese caso, as obras van afectar o tramo dende o límite municipal coa avenida da Mariña e, no segundo caso, dende a Casa da Garda Civil ata o cemiterio municipal. En ambos casos, os traballos van a contar cun orzamento conxunto de 290.600 euros para a reapertura e revestido das cunetas, a pavimentación con aglomerado en quente e tamén a mellora da sinalización. E tamén iniciamos a contratación doutro proxecto, faláballes de 3 concellos, neste caso para Rábade, que son os primeiros 300 metros da LUP 5101, que é a estrada que conecta o municipio de Rábade con Friol. Neste caso vamos a destinar 68.000 euros a mellora do tramo urbano desta vía, dende o entronque coa Nacional Sexta e toda a rúa que pasa por diante do cuartel da Garda Civil da localidade de Rábade. Estas obras que se van a realizar consisten no fresado da vía, na pavimentación con aglomerado en quente e na colocación dunha rigola xunto ás beirarrúas para mellorar a drenaxe e tamén a evacuación das augas pluviais. É un proxecto que xunto co de Burela conta con un prazo de execución de 4 meses dende que comecen os traballos. E tamén sacamos adiante un proxecto, como lles dicía, para o Concello de Trabada, o inicio da LUP 6101, que une Trabadela e a Ría por Sante. Estas obras van a servir para acondicionar o tramo que falta do punto kilométrico 0 ou 1,3 para renovar completamente esta vía, na que a Deputación xa leva investidos máis de 400.000 euros. No proxecto que se vende a xudicar hoxe, a Desarrollos e Metas SL, conta cun orzamento de máis de 135.600 euros. Estas obras, ao igual que as anteriores, tamén teñen un prazo de execución de 4 meses dende que comencen e inclúen a apertura de cunetas, a pavimentación con aglomerado en quente e tamén se vai a repoñer a sinalización desta vía. Tamén, en relación coa mobilidade, comentarvos que hoxe adxudicamos unha nova compactadora tándem para o parque móvil. Esta é unha máquina que serve para compactar superficies e que, ademais, é fundamental para o mantemento e a reparación das vías, porque garante que o material estendido teña a densidade adecuada. Resultou neste caso adxudicataria a empresa Alpimac Maquinaria SL, con un orzamento de máis de 87.500 euros e ten 18 días de prazo de entrega. Así que, en aproximadamente 18 días, estará incorporada esta máquina aos traballos do parque móvil da Deputación de Lugo. Tamén sabedes xa que a renovación da maquinaria do parque móvil, os proxectos de Trabada, Rábade e Burela forman parte do compromiso que temos dende a Deputación de Lugo por modernizar, por adecuar e mellorar a calidade de vida dos nosos veciños a través desa rede viaria provincial que é a máis extensa de España, contando con máis de 4.000 kilómetros de vías. E poder garantizar así tamén a igualdade de oportunidades entre veciños e veciñas, vivan onde vivan, e a súa seguridade ao transitar polas vías provinciais. E deixando a un lado a mobilidade, pero abordando tamén cuestións que teñen que ver coa dinamización económica dos concellos, do conxunto do territorio da provincia,
Hoxe aprobamos a tramitación de 4 procedementos para a concesión de manial da explotación de diferentes bens públicos que son titularidade da Deputación. Estamos falando dos coñecidos como clubes náuticos da Deputación e falamos de 4 en concreto. Por un lado, o Náutico de Ponte do Sil, por outro, o Mazo de Santa Comba, tamén o Náutico de Portomarín e a Área Recreativa dos Robles. Falamos de instalacións que están situadas en enclaves estratégicos únicos dentro desta provincia e que actúan, ademais, como motores de actividade económica e medioambiental en moitos casos, tamén como motores do turismo nesta provincia e xerando emprego nos respectivos territorios. A concesión que se vai a poñer en marcha a partir de hoxe vai a permitir que teñan unha duración de 5 anos con posibilidade de 3 prórrogas, 2 anos e outra máis de 1. E ata un máximo de 10 en total, é dicir que os licitadores que acaden a concesión destes espazos poderán contar con un máximo de 10 anos para a súa explotación. Os prezos mensuais que deberán aboar os adxudicatarios varían entre os 339 euros e os 644, dependendo do caso, cada mes. O proceso é de concorrencia pública, co que se busca unha rentabilidade económica senón social e turística. E o funcionamento destes 4 inmobles enriquece, consolida a oferta turística da provincia e vai a ter un impacto positivo na economía e no emprego. Eu remato xa contándolles que hoxe tamén demos luz verde á contratación dun novo sistema informático para a xestión tributaria da Deputación, un proxecto que resulta estratéxico para este Goberno e que supón un importante avance na modernización dos servizos que estamos prestando ao conxunto dos concellos da provincia, pero tamén a través da recaudación provincial directamente á cidadanía. Neste caso, a empresa adxudicataria e gestión tributaria territorial SAU, que vai a prestar este servicio durante os próximos 4 anos, cun investimento de máis de 2,5 millóns de euros. Estamos falando dunha ferramenta moi útil que vai a permitir facer unha administración tributaria áxil, eficiente e moito máis próxima. É un sistema que nos permite darlle cobertura aos 64 concellos da provincia na xestión de impostos, tasas e outros ingresos públicos, facilitando os trámites tanto ás administracións locais, é dicir, aos propios concellos, como aos contribuíntes. E falamos de 64 concellos porque son os que teñen a capacidade de delegar a súa xestión tributaria nesta provincia. Concellos grandes, como pode ser Lugo, non delegan a xestión tributaria na Deputación de Lugo. Entre as vantaxes que vai a ter esta nova ferramenta, pois contamos cunha reducción de tempos de tramitación, tamén co impulso dende a sede electrónica e ampliar así as posibilidades de relación telemática coa Administración e sempre facendo con plenas garantías de seguridade. Ademais, incorporará melloras específicas para facilitar os plans personalizados de pagamento a cada contribuinte e contará, ademais, con un módulo de atención telefónica que está pensado especialmente para aquelas persoas que teñen máis dificultades para utilizar os medios digitais. E na nosa provincia, evidentemente, coa poboación de idade avanzada que temos, pois é unha ferramenta non só útil, sino necesaria e imprescindible. En definitiva, o que estamos é ante unha actuación que reforza a cooperación directa da Deputación cos concellos, que mellora a calidade dos servizos públicos e que, ademais, facilita a relación da cidadanía coa Administración, facendo que os trámites sexan máis doados, máis sinxelos, tamén máis rápidos, pero, sobre todo, máis accesibles para todas as persoas. E remato xa dicíndovos que tamén hoxe demos novos pasos para seguir mellorando os servizos públicos, reforzando as infraestructuras provinciais e impulsando oportunidades económicas para os concellos da provincia. E agora sí, se tedes algunha pregunta, non hai nada. Moi ben, pois moitas gracias como cada venres por acompañarnos e permitirnos achegar esta información á cidadanía. Moi bo fin de semana.